O Partido Popular foi o gran vencedor das eleccións municipais na comarca do Salnés con 25.458 votos entre os 9 concellos. A formación contaba tras as eleccións do 2019 con dúas maiorías absolutas que revalidou nestes comicios, Sanxenxo e Vilanova. En Vilanova, Gonzalo Durán conseguiu a súa sétima vitoria nas urnas pasando dos 10 aos 12 concelleiros. A corporación completarase co PSDG que perdeu 2 edís ata os 3, BNG que mantén a súa representación e entra no pleno municipal Renova Vilanova. En Sanxenxo, Telmo Martín mantivo o seu liderado na vila. O rexedor repite con 10 edís e 4.857 votos, preto de 200 máis que nos anteriores comicios. A corporación completarase co PSDG e BNG que conseguen un concelleiro máis subindo ata os 4 e 3 edís respectivamente. A formación popular tamén consegue recuperar a maioría absoluta en Ribadumia. Con David Castro ao fronte tras a unión cos independientes, o partido ascendeu dos 3 aos 7 edís. O PSDG ascende de 1 a 3 concelleiros e mantén a representación Somos Ribadumia. Entra no pleno BNG e Xuntos por Ribadumia. Un dos concellos onde os populares non repiten o mesmo éxito que nas pasadas eleccións en Meaño. Tras a expulsión de Carlos Vieite da formación, o actual rexedor creou o seu propio partido Veciños de Meaño, que foi o gran triunfador da vila cunha maioría absoluta incontestable con 8 edís. Efectivamente, a conclusión que chegamos que foi un acierto, manternos firmes, non permitir que ninguén de fora non viñera a gobernar, hubo unión, cohesión do pueblo, a xente nos respondeu, os vecinos responderon e foi un gran acierto e agora estes son os frutos do resultado do traballo feito ao longo destes 4 anos. Meaño Independiente baixa dos 5 ou 3 edís e o PP consegue tan só un representante, ao igual que o BNG que entra na corporación. O PSDG perde a representación da vila.